É unha das principais novidades que nos trae esta fase 2 é esa volta voluntaria dos alumnos de segundo de bacharelato e de segundos ciclos de formación profesional ás clases. Dende o inicio da pasada fase puideron comezar coas tarefas de desinfección e adaptación nos centros e así o comunicaron tanto os dous institutos do Carballiño como de Rivadavia, que tiñan todo listo para recibir hoxe os alumnos. O Instituto Chamos Olamas do Carballiño recibiu a 16 dos seus 20 alumnos de segundo de bacharelato que queren reforzar os contidos para preparar a ABAU, a que se presentarán en xullo. Tamén asistiron dous alumnos de segundo ciclo de formación profesional para clases de recuperación. O director do Instituto, José Manuel Vázquez, contento por ver de novo seus alumnos, explicounos como foi esta volta marcada polas novas normas de Hixiene, pero centrada na importancia de dar ese pulo final aos estudantes. Fixemos un horario solo de mañán, ahora mismo solo están en inglés, de 27 alumnos viñeron pois, 16, xunta, pois están no salón de actos, como estuvo ahora mismo grabando a Badal Novas, por eso xuntamos a todos. Cando veñan a clases individuais de matemáticas ou de outras asignaturas, pois irán ás aulas adaptadas de cada curso. E en ciclos viñeron a automoción 2, que son de 4 que tiñan que vir, e, bueno, o comenzo foi nada, os rapaces entraron de un en un, están separados, e pouco máis que engadir en este aspecto, é dicir, teñen o gel na entrada, limpian as mans, limpian os pés, as mans, poñen a mascarilla, todos traían mascarilla, por certo, hoxe, todos tiñan mascarilla, están ahora mesmo todos con mascarilla, pero teñen aquí mascarillas. Non? E iso é un pouco como comenzamos hoxe. E, bueno, pues, esperemos que terminar estes 15 días con o segundo bacharelato para despois preparar evaluacións e demais de demais cursos e esperar a instruccións para o curso que ven a ver como comenzamos. Esa é un pouco a idea. Non podo decir nada como vamos a comenzar porque ahora mismo ainda non hai nada explícito por parte da Consellería para están estudiando, creo que están reunidos para poder ver como se comeza o curso. Non?